encargarse da realización e montaxe dun produto audiovisual ou planificar e xestionar os medios técnicos e humanos necesarios son labores dos profesionais que se forman no Centro de Audiovisuais da Deputación de Lugo. Nos temos unha enseñanza moi personalizada, solamente ofrecemos 20 plazas de cada un dos ciclos, 20 para a realización e 20 para a producción, precisamente porque queremos grupos reducidos para favorecer a formación dos nosos alumnos e que teñan unha enseñanza moi personalizada, apoyada por técnicos, da productora, pola experiencia que teñen os nosos profesores. O LUNS ábrese o prazo de preinscripción inscripción para o vindeiro curso nos ciclos superiores de realización e producción. A matrícula é gratuita. Un ano máis mantemos o, o, a gratuidade nas matrículas na, nos nosos centros de formación audiovisual da Deputación de Lugo e o mantemos porque creemos nun, este goberno creen un ensino público de calidade e en igualdade de, de condicións. As prácticas en escenarios e situacións reais forman parte do seu modelo formativo. A miran de parte se realizan en colaboración con outros centros educativos e empresas do sector audiovisual. Entre as de maior sona, O que arde, a última película de Oliver Lache premiada en Cannes. Aí participaron alumnos nosos, xa dende a produción, desde os castings dos actores. Participamos tamén na Sombra da Lei, unha película archipremiada con Goya, moitos mestre Mateo. O vindeiro curso haberá cambios destacables para os futuros profesionais. Sustituímos as bolsas de estudio que, que había antes por contratos en prácticas co que se me, mellora a, a calidade laboral de, dos rapaces este, non? a máis computa para a súa vida laboral. Os interesados en iniciar estudos no centro de audiovisuais atoparán os impresos e toda a información precisa na súa web e na sede sita na rúa Frei Plácido Rei Lemos de Lugo.